Se está demostrando que o que reivindicábamos estes últimos 3 anos, que era a quita da débeda, non? A posible quita da débeda, pois é posible. Eso é o que vamos a demandar ao Goberno do Estado. Exiximos o mesmo trato, lóxicamente, para a cidade da Coruña do que poda ter coa Comunidade de Valencia. Respecto, en calqueira caso, á posición do BP, pois nos parece despreciable de alguma maneira esa falta de criterio que durante 3 anos nos estiveran mentindo, que nos dixeron a principios do ano pasado, 2017, que a quita da débeda non era posible e agora están reivindicando absolutamente o contrario con unha finalidade partidista. Nos parece moi ben a súa posición a favor do común, pero que se deixen de bufonadas e que, por favor, non dificulten o traballo que este Concello poda facer co Goberno do Estado para conseguir que o futuro dos peiraos interiores da cidade sexa alto. Vamos a levar unha moción plenaria, xa o anunciamos, para reivindicar a quita da débeda, entre outras cuestións, ao próximo pleno, e esperamos unha posición favorable do resto dos grupos, porque entendemos que, efectivamente, esa é unha demanda da cidadanía da Coruña e é o que estamos defendendo e a que representamos. O que se está demostrando é que as decisións con respecto aos peiraos interiores da cidade son cuestión de vontade política. E cando existe esa vontade política, como sucedeu no Consello de Administración da Autoridade Portuaria, aprobando primeiro e cos mesmos criterios, suspendendo despois a poxa da Solana, bueno, pois que con esa vontade política é posible un futuro distinto. Fai uns meses fixemos presidente do goberno a Pedro Sánchez e o fixemos sin condicións e sin excusas e creo que con total lealdade porque o momento así o solicitaba, así o pedía. Agora o que demandamos e vamos a demandar nas próximas semanas e meses ao presidente do goberno, a Pedro Sánchez, é que actúe da mesma forma coa cidade e coa cidadanía da Coruña, que actúe con lealdade e sin condicións e sin excusas con esta demanda ao respecto da débeda e ao respecto en xeral do porto da cidade. A cuestión do porto é unha demanda social maioritaria que evidentemente recolleu o Concello da Coruña, pero lle dicimos ao Partido Popular e ao Partido Socialista que isto non é unha cuestión partidaria. Isto é unha cuestión fundamentalmente polo interés xeral da cidade.